Non sei se... Ben? Sí? Eu berro moito sempre. Sei que tampouco... Bueno, quero empezar agradecendo moi sinceramente o convite da Real Academia Galega, a Fundación Lius Seoane por acollernos, non? Por estar aquí, e moi sinceramente por seguir aí aguantando a todas e todos vos, non? Eu quedo preocupada porque xa está todo dito, entón estou aquí, teño 20 minutos de recheo, pero en verdad vades ver que moitas das ideas sustanciais da tarde xa saíron, por tanto estou hasta cómoda pensando que se non digo cousas xa está, porque xa se dixo cousas tremendamente importantes. Eu viña cunha presentación que é lastimosa despois de ver, claro, as fotos de Ruth Matilda, menos mal que algunha traía, pero tal, e despois das fotos de Brais, é que foi, isto é unha, claro, queda unha, pero bueno, el dicía, que estudiou xeografía e historia. Eu tamén, pero eu quedei aí. El fixo despois fotografía, entón vais a notar que non. Pero hasta me parece, vou dicir, que hasta me parece poético que nun encontro sobre Ruth Matilda os dous que acaben señan dese Ourense a Lugo ou Lugo a Ourense, que non sabemos nin se o hai, nin se empezou, nin se está por si publicar, ni nada. Pero aquí estamos tamén os de Lugo e os de Ourense, que algo temos que dicir sobre Ruth Matilda. Non vou, si vou... Non vou, pero... Non? Agora sí, sí, bueno, vou así, non pasa nada. Sí, estupendo. Non, isto era, non miráis. Sí, isto era por empezar, cando vou falar de mulleres rurais, a miña investigación non se centra, agora nos últimos anos sí que estou traballando en proxectos de investigación sobre historia das mulleres rurais, eu veño dun estudio do mundo rural e do franquismo, que é, digamos así, o inicio do meu traballo profesional como profesora da Universidade de Santiago, do Departamento de Historia. Creo que cando hai poucos suxeitos nos que a xente a que vas falar tiña tan claro de que vas falar. E vou dicir, cando vostedes viñeron, se alguén lles dice as mulleres do rural galego nos tempos de Ruth Matilda, eu sei perfectamente a imaxe que teñen na cabeza. Porque ninguén ten unha muller nova. Ninguén ten unha muller vestida de cores. Ninguén ten unha muller sen enrugas na cara. A que non? Pois é que no rural habitan mulleres novas vestidas de cores, e habitaban, que dos que habitan xa nos dixo moito a extraordinaria conferencia de Brais, pero eu vou falar do estereotipo que temos contra as mulleres rurais, contra as mulleres rurais. As mulleres rurais son tremendamente ahistóricas para a sociedade que as imagina e que as ve, por moito que sepamos que non son así. Vostedes saben que as mulleres rurais non son así, como estas. Estas dúas son unhas mulleres rurais, pero é a imaxe de muller rural galega que todo o mundo ten. Se nun buscador, que non vou dicir o nome, pero deses que usamos como usualmente, poñen muller rural galega, sale isto. Sale isto. E é igual que busques no 19, no 1920, no 1980 ou no 2026. Sale invariablemente isto. E isto xa dá que pensar. Xa dá que pensar. E tamén explica moito das razóns que veño aquí a explicar de por que non son exactamente as actrices principales da investigación en historia, vamos dicir así, non? Pero temos que acabar cos estereotipos. Temos que acabar cos estereotipos. Os estereotipos calan na construción cultural que temos as sociedades, pese a coñecer a realidade, que é o increíble, non? Pese a coñecer a realidade. As mulleres e homes que coñecen o rural, seguimos pensando no rural a través destas imaxes, que negan toda a diversidade, e iso é un problema. O rural estivo e está cheo de diversidade, a todo nivel, idades, dedicacións, porque falamos de muller rural. Que é unha muller rural? Vamos a empezar al gordo. Que é unha muller rural? Habita o rural, traballa no sector primario. E se traballa no sector primario, que é? Gandeira, labrega, pastora, artesá, pois non é o mesmo. Facemos etiquetas grandes, porque na investigación é necesario para entendernos, pero temos que evitar caer nesta idea de homoxeneidade, nesta idea de a historia, de que non pasou polas mulleres a historia. Pola historia pasou por todos e por todas, e as mulleres do rural galego e dos outros rurales non quedaron nin atrás, si que as deixamos nos marxes.
pero non quedaron atrás, non quedaron atrás. E xa podía estar, pero vou seguir con esta, non? Porque, claro, sempre é, claro, en Galicia como somos, non? Somos tan así, somos igual que no resto de sitios. Porque eu, cando me preguntaba por que en historia, facendo historia, ao mellor a Brais lle pasou, é difícil que che falen de mulleres, sacada Isabel II, non? É difícil que che falen de mulleres do rural, porque damos por feito que temos unha historia que se fixo en neutro, pero en realidad fixose en masculino, non? Fixose, escribiuse en masculino. Entón, cando empecé a preocuparme por esa historia das mulleres contemporáneas do rural galego, digo, bueno, pois vamos ver noutro sitio, porque estes outros sitios, estas outras historiografías, xa seguro que teñen andado, non? E pensei, home, Holanda, Países Baixos, non terán outra cousa máis que mulleres rurais, tulipáns, queixo, o sea, aí todo. E encontrei este cartel que van ter que confiar en min se non saben neerlandés. Se saben neerlandés xa están. Pero aí pon, parece, teñen as mulleres historia, teñen as mulleres, non dice do rural, pero miren a foto. Urbanas, isto do vídeo de Ámsterdam non son. E da Haia tampouco, non? Son mulleres rurais. Nos anos 80, xente, preguntábase onde estaban as mulleres se tiñen historia as mulleres holandesas. Nin tan mal as galegas tamén nos estaban preguntando nos 80, naide sabía se tiñan historia, non? A min hai dous libros da mesma autora que me parecen moi reveladores e que nos levan a que tamén nos Estados Unidos, ese sitio onde teñen de todo, pois tampouco tiñan historia das mulleres rurales, non? Hai unha historiadora que é Joan Jensen que ten un capítulo nun libro que me gusta moito do 2000, que o titula Ahora ves, ahora vela, ahora non a ves. Non? E dice, ela fai un estudio sobre o Val de Virxinia, que é este sitio das películas onde collen algodón as mulleres, non? Entón dice, como é tan fácil velas, saber que existían históricamente collendo algodón, non? Nas fincas, é porque non están nos libros. Non? Aparecen na realidade, pero vas ao libro buscar as señoras que apañaron o algodón, como aquí, tantas cousas que apañaron, como as marcadoras ou demais, e non están. E despois, 6 anos despois, foise ao seu estado natal, a Wisconsin. Wisconsin é, en términos casi Galicia, moito máis grande, pero viven do leite, e agora xa da cerveza, pero históricamente o leite é unha produción fundamental para eles, non? E ela estudiou como se construíu ese estado entre 1850 e 1925, porque todos os libros de historia que había dicían que efectivamente son as películas do oeste, non? É un estado construído a sí mismo, que nos que os homes fixeron guerra continua contra a población aborixe, autóctona do momento, población nativa do espazo, non? Entón dicía, claro, vamos a ver, se os homes blancos estaban loitando contra os homes nativos, se todo foi guerra, quen facía o resto? Quen facía de comer? Quen plantaba? Quen comerciaba? Quen facía todo? E esa é a pregunta que se fai para facer este segundo libro, no que ademais xa introduce un tema moi interesante, que claro, as mulleres faltan, pero ollo que hai mulleres que faltan máis que a outras. As nativas aínda había menos que as mulleres blancas, é dicir, isto é interseccionalidade, non? É a idea de que hai moitas cousas que cruzar para chegar a saber todas esas niveles de opresión que sufren as mulleres. As mulleres blancas sufren moito menos que moitas mulleres racializadas, as clases sociales altas moitas veces, por tanto, outra vez volvemos á diversidade. Volvemos á diversidade que é importante nas mulleres, non? As experiencias, por ser femeninas, non son homoxéneas. Non o son. Non o poden ser. Por tanto, acabar con esta idea de muller homoxénea que nos vale para todos, non? E por que non estudiamos, e voume botar a culpa, porque eu fago historia rural, e fago algo de historia das mulleres e do xénero, entón, por que non tratamos as mulleres rurales como pasaba nos Estados Unidos, como pasaba en Holanda, tamén pasou en Galicia? Por que? Porque a historia rural centrouse noutros ámbitos que teñen moito que ver co productivo, coa introducción de maquinaria, cos tipos de contrato. A historia rural en Galicia é esplendorosa, esplendorosa. De Ramón Villares Paco, unha historiografía, unha escola historiográfica de moita calidade, pero non tuvo no xénero un elemento importante a hora de explicar, non viu ese elemento importante a hora de explicar cousas. Viu a clase social, viu a comunidade, viu outros conceptos, pero non o xénero, non? E que lle pasou aos estudios de xénero? Os estudios de xénero en España están un pouco retrasados con respecto ao resto porque o franquismo non era un espazo abonado
para o estudo das mulleres, non? Entón, evidentemente, hasta o final do franquismo, hasta os anos 80, non empezou a haber xente, a esas pioneiras que dentro das universidades e da investigación empezaron a centrarse en mulleres. E durante o primeiro percorrido, o largo percorrido, moi exitoso, que levan os estudios de xénero en mulleres, centráronse en mulleres que demostraban o valor das mulleres, o empoderamento, as pioneiras. Eu poñía aí unha foto estupenda e magnífica de Margarita Ledo, que é de Castro do Rei como a min, e é o perfil de muller do que os estudios de xénero se centran. Mulleres rompedoras, mulleres comprometidas no político, tal. E iso, asúmese que iso non está no rural. Asúmese que iso está no urbano. A novidade, os rompedoras, todas están no urbano. Entón, entre uns e outros, deixamos un baleiro. Deixamos un espacio baleiro con un suxeito baleiro. Entón, quedaron as mulleres sin mirar. Sin mirar. E agora, unha vez botada a culpa, sin mirar era isto, que non temos perfiles, non temos caras. Temos bultos, asómanse nas fontes, nas comunidades, sabemos que están, ninguén. Eu escribí unha tese sobre a sociedade rural galega, porque falar mal de alguén, podendo falar mal dun mismo, é tontería. 300 e pico páxinas, acabou sendo un libro, pero eu escribí máis, casi 1000 de tese, sobre a sociedade rural galega no franquismo. Se cito 5 mulleres en momentos moi puntuales, non me preguntei, non me fixen unha sola pregunta sobre as mulleres, ni unha sola. E fixen no 2006, que tampouco hai tanto, non? Efectivamente, faltábanos verlle a cara, ver o perfil, darlle esa importancia que merece, non? Non só que che salir algunha vez nunha fonte, non? Tiñámolas de costas, estábamos de costas a elas. E tan de costa estaba que vou citar un traballo que me encanta absolutamente, como todo o que fai algo novo, que é absolutamente maravilloso. Fixo para Luces, para a revista Luces, en febreiro do 20, unha achega que se titulaba Os ollos da miña nai. Esa é a súa nai, non? E a súa nai, cando lle dixo, non, mamá, vou facer de ti. Vou facer eu aquí para Luces, uns folios sobre tú. E a mãe dixolle, de min non vas poder contar nada porque eu non teño historia. Porque historiadores e historiadores non miramos para elas e elas créense sin historia. Como se elas non tuveran ningunha trascendencia. Supoño porque pensan nas guerras, as que van os homes. Supoño que pensan nos parlamentos nos que están os homes. Supoño que pensan nas industrias grandes que son propietarios os homes. Eles non ven espacios. Isto é un drama. Isto é un drama. É un drama. Porque en sitios como Galicia, se elas non teñen historia, que non a ten ninguén. Non a ten ninguén. Efectivamente, a historiografía galega nos últimos anos ten traballado moito. Traigo aquí libros de compañeiras que xa se echan en formato máis de manual ou en específico, libros máis que teñen máis anos ou menos, pero son todos bastante achegados no tempo cando empezamos, como colectivo, digo, son todos de compañeiros, como digo, e compañeiras, empezamos a ver que as mulleres tiñan trascendencia, tiñan importancia, e isto é fundamental a historia das mulleres, é dicir, o boom que tuvo a historia das mulleres a nivel europeo e internacional. En todos os sitios empezou a buscar eses suxeitos que non tiñamos estudiado. E de repente apareceron libros como este, tremendamente interesante, que permiten empezar a velas, non? Porque é difícil, dicía antes, a culpa de historiadores e historiadoras que non as miramos. Pero por que non as miramos? Porque non son fáciles de ver. Non son nada fáciles de ver as mulleres do rural. Primeiro, porque son o que eu chamo, elas sempre están nas fontes, cando nos miramos a documentación, que é a fonte básica para, unha das básicas para historiadores e historiadoras, elas sempre as contan outros. Sempre están contadas desde a outra idade. A min as mulleres que van á cadea contan o xuízo ou garda civil. As mulleres que lle puxaron unha multa por levar o bañador, cando non se podía levar bañador porque era impúdico, contame o cura. Cando me falan das alumnas da clase tal, falanme un home que era o mestre. É dicir, esta idea de que che conten outras, que é un relato feito desde a outra idade, usando a Todorov, non? É algo moi propio dos grupos subalternos, que alguén fala por ti porque tú non tes voz, decía Spivak, non? Tamén, dices, a prensa, outro elemento central para facer historiografía. Pois os xornalistas mulleres tardaron, son menos, e moitas veces non tratan sobre as outras mulleres, por tanto, tamén son homes os que non nos contan. Igual, os donos das fábricas, porque traballan en fábricas, traballan en industrias, fan cousas. Quen son os donos que nos falan das obreiras, que queren mellor soldo ou que non están conformes co horario? Os homes. E falanos delo Estado. O Estado está cheo de homes sempre. Hasta hai nada. Todos, de alcalde para arriba, eran homes. Entón, as estadísticas, por exemplo, nas estadísticas non aparecen segregación por xénero. Entón, as mulleres escápansenos.
E despois as identificacións, o franquismo fixo cousas terribles por todos os lados. Pero unha cousa terrible que non se lle bota en cara é que homoxenizou as mulleres baixo unha etiqueta, que é os seus labores. Aí va. Eso invisibiliza absolutamente as mulleres, desde todo o punto de vista. Desde todo o punto de vista. Porque non só o puxo no documento para evitar que eu sepa que fan. Eu e os máis, porque en Andalucía, imaginen Andalucía, eu teño unha compañera, traballo moito con ela da Universidade de Granada. Son todas xornaleiras en Jaén. Todas son xornaleiras. Pois son sus labores. Pois son sus labores. Pois vai tú facer unha investigación historiográfica. O que tapou, pero é que non só tapou o futuro, tapou no presente. Cantas mulleres, ou mellor por idade aquí non, pero das súas nais ou avós, cantas mulleres se identificaban como non, eu as miñas cousas, as miñas labores. Elas mesmas. Cando lles demos voz, elas mesmas se autoidentificaban como sus labores. Sempre digo en castelán, porque quedou o punto, non? Entón, temos ese problema de ver, non? E, pois, hai veces que sí, dirán, bueno, pois non sempre son os homes quen escriben deles, claro que non. Hai mulleres que escriben sobre outras mulleres. Sección femenina. Sección femenina pasou 40 anos escribindo sobre mulleres. Algúnha vez sobre mulleres rurais, claro. Outra vez desde outra edad, porque volvo ao mismo. Ser muller, ser do mesmo xénero, compartir identidade sexual non nos convirten iguales, nin en moito menos. Non? Por tanto, temos dificultad para chegar. Metodolóxicamente é moito máis complicado que acoller os deputados de Cortes, que é moito máis deputado. Non? E como se fai, como tratamos de visibilizalas? Non? Bueno, primeiro empezar. Ollo que non nos visibilizamos cando son Galicia é pequena propiedade, por tanto, a muller que traballa nesa pequena propiedade, que por suposto non é súa. Porque hasta a lei do 21, 2000, estamos nos 2011, hai unha lei que di que poden ser copropietarios, é dicir, que non só o home, senón a muller pode ser copropietaria da súa explotación. Bien. Dada a emigración que houve, que xa falamos un pouco da emigración, efectivamente, moitas mulleres, a diferencia de España, tiñan o seu nome a propiedade, moitas máis que en outras zonas de España, pero ainda así, non todas, nin de lonxe. Non? Pero cando nos empezan a interesar as mulleres rurais na historiografía, están na narración, cando cambian de pel, o que eu chamo cambiar de pel. O sea, mentes tú traballache na túa explotación en Castro de Rei, aí naide mirou para ti. Pero, oi, que seas migrante, que se te vas a América xa temos estudios sobre mulleres migrantes. Ollo, porque se te faz universitaria, as mulleres e a universidade teñen historia. Ollo, porque se te faz obreira tamén, as mulleres que traballaron na costa de Pontevedra e da Coruña enlatando as sardiñas, esas teñen historia. Porque hai documentación sobre eles, porque xa eran obreiras. Xa funcionaban de outra maneira. As represaliadas no franquismo, moitas veces eran mulleres rurais. As mulleres mantuveron claramente o movemento guerrilleiro. Pois se te represaliaban, sí. Se fuxo a un campo de concentración, estuveche na cadea ou te mataron, aquí temos unha historia. Pero é a idea de tes que facer algo que te saque do colectivo de muller rural do sector primario, que traballa no sector primario, para, non? Porque as fontes sí que falan de ti. Entonces nos temos moito máis fácil mirar, non? E por iso é tan importante a fotografía de Ruth Matilda. Acabo, aí vou acabar ben, non? Que é a idea de con que podemos facer historia. E podemos facer historia das mulleres con fotografía. A fotografía vale-nos moito. E temos moito en Galicia, non? E tamén a fonte oral. Preguntar. Darlle esa oportunidade que elas mesmas, as que quedan, non? Porque esta xeración de mulleres, claro, desde Ruth Matilda xa non queda ninguén, evidentemente, non? Xa estamos falando dunha que vitalmente a última xeración viva xa nin siquiera é da Guerra Civil. Estamos agora coas posguerras. Mulleres moi pequenas nos anos 40 que ainda teñen algunha lembranza. No? Pero é a idea de preguntarlles, porque non teñen saber académico. Se ven as tasas de analfabetismo no mundo rural é dramático, pero teñen saberes, que é diferente ao saber académico, pero non menor. Entón, hai que aproveitar toda esa memoria, todos esos saberes desas mulleres, e a fonte oral revelanos moito, non? Despois puxen epistolario, porque certamente moitas veces lograron, cunha mínima de instrucción, escribir cartas sobre todo a maridos migrados. Falaba Alba, daquela de homes que non sempre responderon como é debido á muller que quedaba sola, non? Pero sí que hai moitas veces parellas ou familias que manteñen cartas, non? E despois o que sería, que eu sempre poño coa aspiración de algún día atopar un diario. Non está na lógica campesiña ese escrito de diario, nin así, pero non renego de un día poder encontrar un que ben me gustaría, non? Acabo, porque traía moita cousa, pero quería vir aquí. As fotos de Ruth Matilda porque son sumamente importantes. Eu non vou ser impopular porque está Brais aquí,
Pero eu non creo, a fotografía non é a verdade, a fotografía é a mirada do fotógrafo ou da fotógrafa sobre a realidade, non? Unha cousa é non facerlles posar, non? Aí, de ponte, que te saco así, e outra cousa é que non hai unha selección de esta gústame, esta non me gusta, esta sí, esta non, non? Ai, mira que ben que están aquí, aunque fora un momento. É dicir, hai unha mirada detrás que é a que nos intermedia, igual que na traducción. Hai unha mirada intermedia, non? Entón, non estamos coa verdade, igual, nin nun documento, nin nunha fotografía. Pero a verdade é que é moi reveladora, volvemos á palabra, non? Eu teño un compañeiro que admiro moito, que é de socioloxía, que el fala de sacar o velo, non? Como hai que desvelar, sacar o velo que hai. E as fotografías de Ruth Matilde son interesantísimas por algo que decía Marilar xusto na presentación. Porque se unas vai vendo, e eu evidentemente non cheguei a esas 15.000, canto falábamos dunha locura de fotografías, de 50.000, unha cifra loca, non? Cheguei ás que Alba me vai contando, me vai dicindo, as que ten no libro, as que ten no outro libro que fixo para a Fundación, o catálogo da exposición e demais. Pero o que abrolla, o que se ve, son mulleres sempre traballando. Sempre traballando. E moitas veces xuntas. O traballo colectivo foi moi importante no rural galego. Ahora ben, eu definía, se recordan o título, e puxen algo non sei que non sei quanto, traballo e traballos. Porque unha cousa é o traballo e outra é pasar traballos. O galego é moi fino para as cousas, non? Non hai idioma como ele, é así. As mulleres traballaban. Dícenme que sí que a cabeza, pois está... Eu teño dudas, Porque as fontes escritas din que non. As fontes escritas dicen que non. As fontes escritas asumen que as mulleres galegas pasaban traballos. Traballar é ter un horario, traballar é ter un soldo, traballar é ter un contrato, traballar é ter unha visibilidade, traballar é ter un recoñecemento social. Estas mulleres todas non tiñan nada disso. Estas mulleres estaban na súa casa. É igual que as vexas foras, na feira, é igual que traspasaron o pindo andando, e é igual que coa súa forza tiraran cos trelos pola rede do peixe. As mulleres eran invisibles para o mundo laboral. Porque non tiñan nada do que antes dixen que é o que fai o traballo, o que revela, o que saca o velo do traballo. Por iso, cando temos centos e temos moitas miradas, porque non só está Ruth Matilde, por sorte moitos outros investigadores e investigadoras de fora, de dentro, hai coleccións moi importantes que siguen insistindo, non só nos 20, nos anos 30, nesta idea de traballo colectivo, visibilización. Estas son de Müller, que está tamén a Fundación, fixo traballo sobre elas, mulleres rurales ocupando o urbano, que nos olvidamos de que salían da casa e ocupaban o urbano. As leiteiras de Ruth Matilde vendían en Santiago, vendían en Lugo, que no rural non facía falta que nos venderan un leite que tiñamos na casa, non? Entón, esta idea, a min pareceme relevante, de a desconsideración que ten a documentación, a memoria histórica e, por tanto, a sociedade actual sobre o traballo da muller. Pero víamos na foto de Brais, esa muller que daba de comer e dicía, hai que ter en cuenta o cuidado. Cuidado é traballar. Cuidado é traballar. É unha economía sumerxida porque ninguén a paga. Pero iso non quere dicir que as mulleres galegas non traballaran. Non, sus labores, sabes? Sus labores. E eu ama de casa. Non. Pero se as fontes insisten en seus labores e a memoria colectiva incide nesa idea de nada, na casa, no seu, na casa, naturalizar absolutamente. Non, ou ela pasou moitos traballos. Que a min non. Esa muller é que traballou. O outro día estaba nunha charla nunha Federación de Comunidades de Montes que falábamos do traballo no monte, como estaba moi... xa acabo, o traballo que estaba moi masculinizado. Efectivamente, pensan ustedes no forestal, xa antes dos piñeiros e dos eucaliptos, non? E volvemos ao estereotipo, un home cavando, como se as mulleres non foran cavar. Pero é que non temos que considerar... Traballa con un home. Cantas veces oímos eso dunha muller do rural? Traballa como un home, pois xa dice. Pero é que ollo que consideramos traballar, porque esa muller que quedou viúda ou co marido estaba na emigración foi cavar, ou co marido enfermo, é dicir, esa foi cavar, non? E eso era traballar. Pero todas as mulleres que levaron a comida durante kilómetros para chegar ao sitio onde os homes cavaban no monte, eso que era? Pasar traballos. Eso era pasar traballos. Danse conta, por iso temos que, como sociedade, repensar a idea do que é o traballo e do que é o traballo femenino. Ahora é cara atrás, porque é o que nos vai permitir ver
máis aló de ter as fermosísimas e impresionantes fotos de Ruth Matilda e moitos outros fotógrafos e fotógrafos que o seguiron. Deixamos de falar de pasar traballos e empecemos a falar da actividade laboral e de traballo non pagado, non recoñecido, que é o que pasaron as mulleres na historia de Galicia. Eu creo que con isto, graciñas.